Pois todo a punto, os nervos aí a flor de pel para a prova final, este minuto final. E se vos tamén credes enfrontarvos a tensión de poder loitar polo voto, xa sabedes, 618-388-087. Aquí en baixo tedes o número, chamade, como fixo aquí a nosa amiga Elena, e mirade que ben lle foi. Chegou aí o Olimpo deste programa, ese quinto chanzo, e hoxe pode sair daqui cun bote de 37.100 euros, Elena, case nada, Case nada, imos por ele, Vamos. Xa eres unha experta, Sí. todos os días gañaches cartos, mínimo 200 euros. Ajá. Pois hoxe, a ver se en vez de dúas respostas, conseguimos as 5. Porque, como sabedes, cada resposta está premiada con 100 euros, pero se consegue as 5, se fai o pleno, leva o bote. 5 respostas, unha de cada categoría, que hoxe son estas que ves. Imos xogar con tradición, guerras, dirección, filósofos e concellos. Temos un minuto por diante para eses 37.100 euros. Preparada, Elena? Sí. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo. Tradición. A que virxe mariñeira se lle dedica o 16 de xullo? A do Carme. É correcto. Guerras. En que ano se firmou o Tratado de Versalles, co que se puñía fin á Primeira Guerra Mundial? No 1921. Paramos o tempo. Paramos o tempo. No. Dixeches 21. 21, sí, pero non. Eu quedeime cun 21. Sí, sí. Dixen eso, sí. Bueno, o que é seguro é que a Virxe do Carme te iluminou, 16 de xullo, acertamos esa primeira, xa temos 100 euriños, imos ver se esa Primeira Guerra Mundial acabou en 1921 ou non, xa diela que non. A ver que nos topamos logo en dirección e no resto de categorías. Continuamos, Elena. Venga. Veña, concentración. E tempo, non é correcto. Dirección, quen é o director galego da serie Hierro? Paso. Filósofos, que autor formulou o mito da caverna? Aristóteles. Non é correcto. Concellos, a que concello pertence a parroquia de Chan de Brito? As Neves. Paramos o tempo. Parámoslo a falta de 24 segundos. Veremos se As Neves pertence, máis ben, se Chan de Brito pertence ao Concello das Neves. O que é seguro é que che vou preguntar na categoría de dirección por que director galego dirixiu esa serie Hierro, e sabemos que non foi Aristóteles o do mito da caverna. Buscamos outro filósofo. Cal pode ser? Vai dando voltiñas porque temos 24 segundos para iso. Ademais desa data na que remataba a Primeira Guerra Mundial co Tratado de Versalles. Sí, sí. A Guerra Mundial pudo acabar un ano antes, considérase, pero o tratado que puxo fin, esa é a data que queremos. 24 segundos e imos continuar. Preparada, Elena? Sí. Pois veña, imos por todas e a ver se As Neves é correcto. Tempo, non é correcto. Guerras, 1917. non é correcto. Dirección, Paso. imos a filósofos. Platón. Platón é correcto. Concellos, Paso. ímonos a guerras. En que ano se firmou o Tratado de Versalles? 1918. Ai, non é correcto. Dirección, director galego de Hierro. Paso. Ímonos a concellos. Chan de Brito, Tui. non é correcto. Guerras. Paso. Ai, que magua. Que magua, aplauso. Aí para Elena, varios tiros ao pau. E na data estiveches moi cerca, 1919. 19. No 18 considerase que acabou o conflicto, pero a paz de Versalles foi o que puxo un pouco orde e pechou esa etapa. Jorge Coira, mandamos un piquiño, gran compañeiro, foi o director de Hierro, esa mítica serie ambientada aí nas Canarias, e Chan de Brito pertence ao Concello de Nigrán, famoso no seu día, por desgraza, por un gran incendio que tivera lugar aí hai varios anos. Así Sabía que era Pontevedra, pero non... Non ibas tan longe, tú eches varias aí ben cerquiña. E Elena sigue o seu, acertar dúas e sumar 200 euros por programa. Outros tantos que van pro teu peto, parabéns. Ben xogado, Elena. E pros da casa, o bote medra. Próximo día xogaremos por 37.300 euros. Non o perdades. Ata a festa!